Recalquemos que procedemos dunha sociedade na que as mulleres non estiveron no foco. É que desde hai moi pouco tempo todo comeza a estalo sempre por méritos propios. Isto é un empurrón para seguir traballando con compromiso e con conciencia de xénero. Penso compartilo cas miñas compañeiras nominadas, moitas delas amigas ou casi todas, tamén cos meus alumnos e alumnas, porque son fonte de inspiración. E o reto da igualdade e o feminismo tenos que levar a un lugar de sororidade, de armonía, de bondade, un lugar mellor para todos e todas. Moitísimas grazas. Thank you.